blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei. Un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi. Fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Formación, titorización e apoios para a incorporación ao agro son algúns dos eidos nos que a Consellería do Medio Rural centrará as medidas para fomentar a remuda xeracional. En conxunto, todas as medidas que se toman desde a Consellería do Medio Rural están dirixidas directa ou indirectamente a fomentar ese relevo xeracional. Esa é a prioridade estratéxica que guía as nosas actuacións. Así o apuntou a conselleira do Medio Rural nunha intervención que realizou no Parlamento de Galicia, na que sinalou que a remuda é unha prioridade do seu departamento. Sabemos que sen novas xeracións non hai futuro para o sector primario e por iso traballamos con decisión e rigor, establecendo piares sólidos que garantan que a xuventude teña oportunidades reais de desenvolverse profesionalmente no rural galego. Sobre a patada á formación, Gómez destacou a importancia de contar con profesionais preparados e con explotacións rendibles modernas e competitivas e apuntou que a día de hoxe os centros de formación e experimentación agraria dependentes da Consellería contan con 566 estudantes. A formación reglada a través dos CFEA é hoxe un auténtico motor. Este ano temos 566 alumnos cursando estudios agrarios. Cubríronse o 75% das prazas de novo ingreso. En 7 ciclos mesmo se completou o 100% da oferta. O dato máis relevante é o índice de inserción laboral próximo ao 100%. Isto quere dicir que quen se forma traballa e que o rural ofrece futuro se se acompaña de capacitación. Tamén puxo en valor a posta en marcha da rede de espazos de especialización e innovación. E en paralelo impulsamos a formación para profesionais a través da Axencia Galega de Calidade Alimentaria. En 2025 programáronse 169 accións formativas, máis de 3.500 horas e 4.000 prazas cun investimento que supera os 540.000 euros. E puxemos en marcha a rede de espazos de especialización e innovación agraria que apoia a transformación, a comercialización e a mellora do valor engadido das producións daqueles que xa están. En canto ás axudas á incorporación da mocidade, a conselleira recordou que a convocatoria do 2025 está dotada con 36 millóns de euros, achegas que permitiron a incorporación de 5.000 mozos ao agro dende o ano 2009 e que dende agora contan co apoio do programa de titorización. E isto non son promesas, son feitos, son proxectos en marcha, explotacións vivas no noso territorio. E completamos isto con un programa clave, que é o da titorización, implantado en 2024 e do que se beneficiaron 544 mozos acompañados de 48 titores.
que lles ofrecen ese asesoramento real e personalizado nos proxectos que van a implantar. María José Gómez referiuse tamén á entrada en funcionamento do Banco de Explotacións. Este ano xa comezou a xestión dos primeiros casos co obxectivo de poñer en contacto a persoas que queiran cesar a súa actividade con outras interesadas en arrendalas, permutalas ou adquirilas. Xa hai explotacións visibles no visor público nas provincias de Lugo, A Coruña, Pontevedra e mesmo en Ourense. Existen solicitudes xa de intermediación con reunións e mesmo principios de acordo. Ademais, este mes publicaremos a orde pola que se estabelecerán esas axudas para as bases reguladoras para as axudas da sucesión nesas explotacións agrarias, co fin de convocalas en 2026 por un importe de 2,1 millóns de euros. As actuacións e mobilización de terras, a aposta polo asociacionismo e a aposta en valor de políticas para fomentar o papel das mulleres foron outras das medidas destacadas pola conselleira. Estamos a piques de contar co Estatuto da Muller Rural, que publicamos a semana pasada no portal de transparencia, para que se nos fagan as achegas que se considere oportunos, porque sabemos que sen elas non hai desenvolvemento nin futuro no campo galego. A festa do viño escumoso da denominación de orixe Rías Baixas celebrou a pasada fin de semana en Salvaterra de Miño a súa 9ª edición. A cita celebrouse no recinto amurallado do municipio nunha gran carpa que acolleu unha ampla representación dos viños escumosos que elaboran as adegas galegas. Dende ali ofreceron as súas mellores elaboracións acompañadas de tapas, doces e cafés. Ademais, nesta edición potenciouse o carácter formativo e profesional da cita con actividades orientadas á promoción e o coñecemento do viño escumoso galego. A conselleira do Medio Rural, María José Gómez, participou no nomeamento dos novos confrades da Confraría do Viño do Condado do Tea e Espumosos. Ali salientou que esta cita dá este ano un salto cualitativo ao transformarse oficialmente na festa do espumoso galego grazas ao impulso dado pola Xunta o evento. Así, esta nova categoría da festa ten como finalidade impulsar o sector elaborador de viños espumosos galegos dentro do conxunto de produtos das adegas acollidas ás denominacións de orixe e indicacións xeográficas protexidas vitivinícolas de Galicia. Trátase dunha aposta, explican dende a Xunta, por apoiar a diversificación, innovación e posta en valor dos viños galegos, e máis concretamente dos espumosos, reforzando a súa presenza e recoñecemento tanto no mercado interior como no exterior. Durante a súa intervención, María José Gómez resaltou o traballo que cada ano fan os viticultores e
e destacou os bos datos da vendima deste 2025, na que se colleitaron preto de 76 millóns de kilos de uva nas 5 denominacións de orixe galegas, a terceira máis abondosa da historia. No caso concreto da de Rías Baixas, recolléronse 47,5 millóns de kilos. A Consellería do Medio Rural manterá no vindeiro ano o seu apoio ao sector vitivinícola cun investimento de ao redor de 12 millóns de euros, con axudas para a reestruturación e reconversión de viñedo, a promoción do viño galego en mercados de terceiros países, a elaboración e comercialización de produtos vitivinícolas e outros apoios, como son as achegas para manter a paisaxe da Ribeira Sacra. Ademais, seguirase afondando na promoción destes produtos e de todos aqueles amparados por un distintivo de calidade, co reforzo do Plan Saborea a Calidade Diferenciada de Galicia, dotado cun investimento de 10 millóns de euros no próximo ano, 2 máis con respecto a este 2025. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Adegas Martín Codax foi distinguida como cooperativa do ano no Rías Baixas Special Report 2025 do prestixioso crítico británico Tim Atkin Master of Wine, un dos prescritores máis influentes do panorama internacional do viño. No mesmo informe, o espumoso Martín Codax 85, elaborado con 85 meses de crianza en rima, foi nomeado o viño espumoso do ano, alzándose como o mellor espumoso desta edición. Dos recoñecementos de máximo nivel que consolidan o liderado da Adega dentro da denominación de orixe Rías Baixas e reforzan o valor do seu modelo de viticultura cooperativa baseado na unión, a sustentabilidade, a innovación e a excelencia enolóxica e que xa foi recoñecido con anterioridade por este mesmo crítico. Dende a Adega explican que este recoñecemento pon en valor o traballo das familias viticultoras que forman parte de Martín Codax e que cultivan as súas parcelas cun profundo respecto pola contorna e a identidade atlántica do territorio. A distinción como cooperativa do ano, recoñecemento que a Adega xa recibiu con anterioridade, avala unha traxectoria marcada pola defensa do albariño como variedade emblemática, a aposta constante pola investigación e a mellora continua da calidade, así como por un modelo de crecemento responsable, socialmente comprometido e cunha clara vocación internacional. A elección de Martín Codax 85 como viño espumoso do ano supón un novo respaldo á traxectoria da Adega na elaboración de espumosos de calidade. Para a cooperativa cambadesa trátase dun espumoso moi singular, elaborado exclusivamente con albariño e sometido a unha crianza prolongada de 85 meses en rima, que representa a máxima expresión do tempo, a paciencia e a influencia atlántica neste tipo de elaboracións. Este recoñecemento sitúa a Martín Codax entre as adegas de referencia na elaboración de espumosos de alta calidade no panorama nacional e internacional e referenda a súa aposta pola investigación, a innovación e a elaboración de viños de longo percorrido. Xunto a estas dúas grandes distincións, o informe de Tim Atkin volveu a recoñecer de forma destacada a calidade do conxunto dos viños da Adega, con numerosas referencias por enriba dos 90 puntos. É o caso de Martín Codax Arousa 2022, Martín Codax Galaecia, Martín Codax Orange Wine 2023, Organistrum 2022 e Martín Codax Vindel 2022. Blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. A Festa do Albariño de Cambados é unha das festas gastronómicas de interese turístico da provincia de Pontevedra que promocionará a Deputación na súa nova campaña Sabor Rías Baixas. Elemento para nós fundamental dentro de Rías Baixas que é a enogastronomía. Hoxe empezamos cunha campaña que vai a chegar a todos os concellos de Pontevedra, onde va a haber
un número moi importante de degustacións e, sobre todo, vendo eso, os diferentes elementos que temos desde a costa hasta o interior, desde todo tipo de produtos. No seu marco, 3 food trucks percorrerán os concellos pontevedreses para dar a coñecer as diferentes propostas de interese turístico. E hoxe, pois damos un novo paso adiante, que ven no camiño da diversificación da nosa oferta turística, na descentralización de todo o que ten que ver cas actividades por todos os concellos e logo na aposta clara dun dos grandes nosos atractivos que son as festas gastronómicas. Dito doutro xeito, benvidos á presentación das food trucks das festas gastronómicas desta provincia. As food trucks poránse en marcha o 28 de xaneiro. Así iniciarán 3 rutas pola provincia, percorrendo 61 concellos pontevedreses ata o 27 de abril. Nestas visitas repartirán pratos inspirados nas festas gastronómicas de interese turístico. Cada food truck vai visitar como mínimo un día cada concello. Vai haber un máximo de 3 e van a ofrecer como mínimo un prato inspirado en cada unha das 25 festas gastronómicas que hai na provincia. Está previsto que no marco deste proxecto Sabor Rías Baixas se repartan de xeito gratuito máis de 300 degustacións ao longo dos máis de 3 meses que durará a actividade. Tamén se ofrecerá información sobre a data e os lugares nos que se celebran estas festas. Eu creo que a provincia de Pontevedra, sin dúbida, é a provincia probablemente máis turística, sin dúbida, de Galicia, atreveríame a decir que case que de España. Estamos de noraboa porque a Deputación sempre se preocupou dun xeito moi importante do eido turístico. Para nós, como ben decía, todo o que sexa desestacionalizar pois axuda moitísimo a manter postos de traballo, a manter os nosos establecementos abertos e, aínda que parezca mentira, dentro da propia provincia somos grandes descoñecedores de todos os destinos e todos os produtos que temos. A gastronomía, o enoturismo é algo polo que o visitante ven a Galicia. A segunda razón polo que ven a Galicia é, desde logo, que a provincia de Pontevedra ten moitísimo que mostrar. Ademais da Festa do Albariño de Cambados, estarán representadas outras citas como a Festa da Anguía e Mostra da Caña do País de Valga, a da Vieira de Cambados, a do Mexillón e Berberecho de Vilanova, a da Ameixa de Carril de Vilagarcía e a Festa da Exaltación dos Mariscos do Grove. Tamén a Festa do Lacón con Grelos de Cuntis, a do Carneiro Huespeto de Moraña e a do Caldo de Mourente en Pontevedra. Dá boa conta da nosa aposta que facemos por unha oferta turística diversa e de calidade na que pretendemos atraer visitantes na tempada baixa, algo no que xa na estrategia Rías Baixas Turismo 61 marcamos desde un principio unha aposta por un sector máis forte. Eu comentaba o deputado Jesús Vázquez Almuiña, se reflexa no orzamento do ano 26 cun incremento do 17% con respecto ao 25 que nos leva ata os 7,1 millóns de euros. E é unha aposta polo fomento do turismo nos 61 concellos da provincia. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero.
Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno.